Compramos unha, como chaman, unha aspiradora, sabedes? Desta que vai sola. Como chaman? Rumba, que non rumba nada, que é a cousa pequena, que é así redonda, non? Ela vai sola, e se é unha cousa curiosa, sendo redonda, cando chega ás esquinas, como fai? Te lanza con emisario, vai a esquina, a ver que... No, bueno, pues nos funciona moi ben, dar na casa estamos moi contentos, compramos dúas e perdímonos. Puxémonos a traballar, ou estaban na comunicación que hai moita merda, ou abandonaron, se quedaron abandonaron, dixeron, mira, esta casa é mellor de sentar, marchamos, bueno, non, que non pode ser. O portacésped, acordade, sabedes? Hai un portacésped que vai solo, sabes, que tu polo e o tipo é como unha ovella, si ve que non hai erva, non? Ou ve que hai un obstáculo ou tal, dá a volta. Oye, pois puxémoslo outro día, colleu medianera, debe ir xa por padrón, máis ou menos. O chamáralo no peaje de Pontevedra, que lle poñan o pé e que lle van a pegar a casa.